María, tí tes un... Eu teño outro dunha fermosa colección de contos para nenos que... Sí, xa, eu creo que xa falaramos antes dos tres primeiros títulos que saíran, que saíra o Formigueiro, a Colmea e a Árvore. Pois agora, eh, Bahía traenos na Ribeira e máis Baixo Terra. Baixo terra. E están pensados, son contos que están pensados para nos pequenos, sabes que todas as páxinas son de cartón uh -huh. e veñen troqueladas, porque cada non sei como chamar, bocadillo, realmente, casi, sí. casi, a pesar de que non me banda deseñada, parecen así como pequenos no bocadillos sí. onde sai o, texto, pois pues vai indicando dos distintos animais, por exemplo, pois fala pois, das lontras, e entón aparece o dibuixo das lontras, fala de, pois non sei, a cobra de auga, no caso do que teño eu, ti non sei, baixo terra que o que tes por aí, Puesto, eh? eu creo que aparecen teño, coellos, aparecen sí, sí, rata, rato, ratos, ratos... <laughs> bueno, a verdad que o que fai é, sintetizar un Pellos. pouco as, as características do animal do que están falando. Entón vas pasando as páxinas e na penúltima, digamos, aparece o conxunto todo, neste caso, ser na Ribeira, pois aparece o conxunto cos distintos animais dos que foron falando e ao final de todo, pois fala un pouquiño máis de, de, esa, de ese, non sei como chamarlle, dese de espacio natural, non, en concreto na Ribeira ou baixo da terra. O baixo da terra, pois si. Sí. Ademais, os dibuxos son moi originais, eh, con animais moi ben, ben detallados. E gustame moito, María. Para nenos pequenos, os que teñen que empezar a ler... O, sí, que, no, o que, que, que o que temos que o que temos que leve, ir situándonos no no medio, no medio ambiente realmente. Eso é es, saber todos os animais que nos rodean porque os que están baixo terra e vamos a calquer xardín, si sí que os atopamos. e, e os da ribeira, algúns non porque nos nosos ríos ainda non hai moitas sí, destas especies, que hai, pero, pero bueno, sí que... todos os animais que aparecen neste, si que os podes atopar en algúns dos ríos, aínda que non este moi preto preto de nós, pero os de baixo terra, casi todos, casi todos eh E despois, mira, incluso temos aquí un aparece un zorro, e podo dicir raposo, pero raposo, porque porque ve desde porque o ve desde de arriba pero o que vai contar que neste tempo de confinamento os o, os raposos tamén chegaron ás sí. aldeas, os poblados, porque claro, a natureza espántese. Pois para os pequeniños, para que sepan eh como é o medio ambiente, os animais que nos que nos rodean, que están preto de nós, eh Ademais moi é un conto que pod, eles mesmos non poden tirar, sí, o cartón, dar, poden manexar, poden manexar nada, con, sí. con facilidade, pois xa saben baixo terra e na ribeira, todos os animais destes espazos.